Os amantes da cervexa sinalan como unha das claves do éxito desta bebida a maneira na que o profesional hostaleiro tría caña. E dentro desta especialidade, o mellor de España é de Cambados. O cambadés Gustavo Rey alzouse co título nacional no certame celebrado por Estrella Galicia no Salón Gourmet de Madrid. Moi contento, xa fon algunha vez, gañei o galego hai algún ano, e fixera subcampeón de España, e xa tiña ganas de vir de volta co premio Tocho, claro. A competición vai máis alá que tirar unha caña. Para ser o mellor de España, Gustavo tivo que pasar unha rolda previa no que, ademais de servir 3 cervexas, tamén tivo que responder a preguntas teóricas. A continuación, enfrontouse a outros 5 Beer Masters para facerse co título. Na final hai que servir unha comanda de 3 cervezas tamén, suelen ser diferentes, son ao azar. Unha delas sempre unha caña e as outras dúas poden ser outras 2 cañas ou unha botella de Estrella e unha de 1906 ou algo así, depende, por sorte, non? Entón hai que servirlo en bandexa na mesa do xurado en 2 minutos e logo tes un tempiño extra para servir unha Estrella del Camino, que é a cervexa que sacou Estrella ahora en conmemoración ao ano Xacobeo, 50 segundinhos máis para servir esa cervexa e explicar un pouquiño que tipo de cervexa é, que particularidades ten. O campeón tamén quixo compartir as súas claves para tirar unha boa caña. O básico é facer como 2 fases no tiraxe. Unha primeira fase onde non removamos nin batamos nada a cervexa para que conserve o seu carbónico e todos os seus aromas, e unha segunda fase onde coronamos a cervexa cun giste de crema que actúa como de tapa. O premio do título foron 1000 euros e o peso de Gustavo en cervexa, pero o que máis valora o campeón é o cariño recibido pola súa clientela. Pois, a ver, o máis positivo de todo é un pouco a valoración que se che dá, non? Cando gañas un certame deste tipo. É como que gañas unha credibilidade que as cañas que tiras son exactamente as mesmas que o mes pasado, pero de repente a todo o mundo lle sabe mellor. É como, bueno, non ten moita lógica, pero ese plus que che dan os premios. E sempre che atrae un pelín de clientela extra, bueno, sempre está ben. As cervexas mellor tiradas de España poden degustarse en calquera dos 2 locais de Gustavo, tanto na cafetería O Encontro de Ribadumia como na sala de música Crazy Cry de Cambados.